No pleno do pasado mes de marzo, os votos en contra do PP, do BNG e a abstención do PSOE votaron por terra a aprobación dos orzamentos municipais. Daquela, o alcalde xa anunciou que se sometería a unha cuestión de confianza para sacar adiante o documento orzamentario. Outros precisa uns orzamentos para seguir funcionando de forma regular como ten que funcionar para prestar os seus servicios e para cometer os investimentos necesarios para mellorar a calidade de vida da xente de Outes, e por iso xa anunciei que nos someteríamos a unha cuestión de confianza vinculada á aprobación dos orzamentos, tal e como establece a lei nesta situación, nunha situación de bloqueo institucional, e así justamente o reflicte a norma existente, non? Bueno, pois isto vai a ter lugar este xoves, este pleno onde se debatirá a cuestión de confianza, este xoves mañán, e, bueno, como tamén establece a normativa, en caso de a cuestión de confianza prosperar, os orzamentos quedan automáticamente aprobados. En caso de non facelo, pois ábrese un período durante un mes onde os partidos que non apoiaran a cuestión de confianza poden presentar, se queren, unha moción de censura. Dende o goberno local entenden que é preciso desbloquear a aprobación dos orzamentos ante as necesidades do Concello, que leva 2 anos cos presupostos prorrogados. Neste 2022 as necesidades son outras, polo que consideran prioritario contar cuns orzamentos adaptados á realidade actual. Sucede que en 2022 non é así, temos necesidades de gasto diferentes e, bueno, só por poñer un exemplo, no capítulo de persoal temos un incremento moi importante de gasto derivado dos incrementos salariais que no seu momento se pactaron xa en 2019 no convenio colectivo, e implica que entre 2020 e 2022 hai un incremento de 200.000 euros. Eso hai que atendelo de alguma maneira, e do mesmo xeito tamén temos novos fontes de ingreso, ou temos máis ingresos derivados fundamentalmente dunha maior subvención que recibimos do Estado e duns maiores ingresos derivados dunha regularización do catastro e, por tanto, do imposto sobre bens inmobles. Bueno, todo isto fai que podamos presentar ou debamos presentar un proxecto de orzamentos como nos corresponde ao grupo de goberno que teña en conta esta realidade. Haberá que agardar a ver o que acontece no pleno deste xoves, pero semella improbable a presentación dunha moción de censura. O BNG xa anunciou que descarta esta posibilidade a pesar de non estar de acordo co método utilizado polo goberno para lograr a aprobación dos orzamentos. Unha moción de confianza ven sendo a arma da que bota man, neste caso, o señor González para aprobar uns orzamentos que nós creíamos que estábamos negociando, porque estábamos tendo reunións con el e facéndolle achegas, cando, por sorpresa, nos anunciou que iban a ser incluídos neste pleno. Pois ben, quedarán aprobados en caso de un sí ou en caso de un non. É unha arma que ten o goberno local e que vai botar man dela o señor González para sacar adiante os orzamentos que nin son xustos ao noso modo de ver, nin son os que Outes necesita ahora mismo para mellorar o día a día e todas as necesidades de nosa veciñanza. Ademais de acusar o alcalde de impoñer o seu criterio por acudir á cuestión de confianza para lograr a aprobación dos orzamentos, o BNG pon en entredito a súa vontade de diálogo. Acusa ao Executivo de levar o documento orzamentario a pleno cando aínda estaba en fase de negociación coa oposición, algo que desminte o propio alcalde, que presentou o proxecto aos grupos tanto nunha reunión conxunta como en xuntanzas individuais para propoñerlle que presentaran as súas achegas ao documento orzamentario.